E que vamos a conseguir con esta iniciativa? Pois impulsar unha actividade deportiva que nos vai ampliar a oferta turística da provincia, poñendo no mapa os castelos e as súas contornas como destinos de interese. E esta actividade abrangue a celebración dunha carreira infantil, dunha andaina e da parte gorda do trail que se vai a celebrar entre estes dous castelos. E toda a participación nestas probas vai a ser gratuita. Non vai haber que proceder ao pago de ningunha inscripción por todos os participantes que queiran involucrarse desta, a que será a primeira edición do trail entre Castelos Rías Baixas. Así que seguimos a promover o turismo nesta provincia e facemos, ademais da man do deporte e dos castelos de Sobroso e Soutomaior, dous grandes bastións que con actividades como estas que hoxe vos presento, pois están a convertir en centros turísticos de primeira orde na provincia de Pontevedra. E pasamos agora a páxina para falar de máis provincia, do plan de obras máis ambicioso da historia desta casa, que xa logo do que aprobamos hoxe mobilizou 38 millóns de euros do total de 48,2. E hoxe aprobamos preto de 1,1 millón de euros para 10 concellos para que estos afronten gasto corrente e investimentos, o Aveiro da liña 2 e 1 respectivamente. E falamos de 890.000 euros que irán para Cangas do Morrazo, Mos, o Rosal, Gondomar, Salceda de Caselas, Mondariz, Cerredo do Cotobade, e As Neves. E aquí, pois, gustaríame salientar unha actuación que vai a ser financiada ao 100% pola Diputación, no Concello do Rosal, e a reforma interior do seu auditorio municipal que conta con un orzamento de 900.000 euros. 700.000 serán de aportación do Plan Extra e 200.000 do Plan Máis Provincia que aprobamos hoxe luns. E, ademais, xa no marco da liña 2 de gasto corrente, tamén aprobamos preto de 114.000 euros para os concellos de Cambados e Mondariz Balneario para que poidan facer fronte á programación cultural, deportiva e social de ambos os dous concellos. E rematamos cos asuntos da Xunta de Goberno. Facemos cos recursos que temos recuperado para que se beneficie o movimento asociativo e veciñal da provincia, porque hoxe aprobamos a modificación das bases reguladoras da convocatoria de subvencións do programa Acción Comunitaria, que tiña unha previsión orzamentaria inicial de 2.400.000 e pasou a 5 millóns de euros, un 112% máis. E isto en base a todas as peticións que estamos a recibir de solicitudes que rematou o prazo na primeira parte do ano. E o detalle, o reparto vai quedar do seguinte xeito. 2,35 millóns de euros para a Asociación de Veciños e Asociación de Mulleres para reformas dos locais, o denominado Plan Provincia Comunitaria, outros 2,35 millóns de euros para comunidades de usuarios de auga que poden destinar á mellora das súas infraestructuras, o Plan Máis Aqua, e, por último, 300.000 euros para que poidan legalizar traídas de auga, unha medida que denominamos Novacua. E o movimento veciñal levaba 8 anos abandonado e a excelente acollida que tiveron as axudas do ano pasado motivou e animounos a dar este paso cara adiante. E facémolo porque somos un goberno que escoitamos as demandas da xente, entendémolos e atendémolos. E isto pois o facemos, neste caso, impulsando accións e actuando cada vez con máis recursos para mellorar a calidade de vida da xente. Pola miña parte, era o que tiña a ben trasladarvos no referente a esta Xunta de Goberno de hoxe luns. Non sei se hai algunha pregunta que realizar ou... Tedes calculado cantas asociacións se benefician desta... Eso, ora estáse procedendo ao que é a evaluación de todas as solicitudes, facendo os requerimentos, e cando remate ese plazo para os requerimentos será cando se vai a resolver e nos vai permitir ter unha foto fixa das posibles beneficiarios. E logo,
Pola experiencia xa que tivemos o ano pasado, hai unha primeira concesión inicial, hai unha lista de agarda, e suele haber renuncias por diversos problemas e van entrando as que están en agarda. O ano pasado non te acordarás cantas foron. Uf, Son 20, 40, 127... 300, 400, pero sí. Este ano o número de solicitudes incrementouse notablemente. Por lo tanto, o número de asociacións, comunidades usuarias de augas van ser moito maior. Como tamén se incrementou o orzamento. O ano pasado, non sei se falamos de 3 millóns e medio, 3 millóns 300, estamos nos 5 millóns. Moi ben. Bueno, moi bo día.